Elaborado con leite de vaca, de xeito totalmente natural e sen conservantes nin engadidos, o queixo do Cebreiro ostentaba no século XVII o título de carto queixo máis caro do mundo pola súa calidade. Desde entón, e logo dun tempo a piques de desaparecer, converteuse nun dos produtos galegos máis apreciados entre os amantes do queixo. En Pedrafita levan 30 anos exaltando as súas propiedades na feira anual que levan a cabo na súa honra e xa declarada como de interese turístico galego. Este ano celebrarase o vindeiro venres, día 14, co apoio da Deputación Provincial. Se trata de dinamizar e poñer en valor pois, o traballo da xente que está facendo produtos naturais, produtos autóctonos, produtos que teñen unha tradición, non digo milenaria, pero sí centenaria, dinamizar e poñer en marcha pois, o rural. Na cita, por ansa venda máis de 2.000 pezas das 5 queixerías acollidas ao Consello Regulador, con prezos que oscilarán entre os 5 e os 6 euros. Os asistentes á feira poderán tamén adquirir outros produtos elaborados de xeito artesá, nos máis de 140 stands que integrarán a festa. A feira en sí ten outro montón de expositores de todo tipo de queixos con denominacións de todo zonas de Galicia. Hai moitas ventas e bueno, de todo tipo de produtos, desde mel, desde fava de Lorenzá, desde non podían faltar pois temas como derivados do porco. As queixerías que integran o Consello Regulador realizan tamén novos produtos que presentan na feira. Alí poderedes atopar non solamente o queixo do Cebreiro fresco, sino que tamén poderedes atopar e probar o queixo do Cebreiro curado, que quizá é o máis descoñecido e o que máis nos sorprende, que dun queixo fresco, como é o Cebreiro fresco, suave, atopemos un curado pois, que ten un sabor moito máis metálico e picante, e polo que estamos empezando a probar, a apoiar desde o Consello Regulador. A produción anual do queixo do Cebreiro chega aos 35.000 kilos e ten no mercado nacional o seu principal destino.